días. Excelentísimo señor rector de la Universidad de la Coruña, señor delegado territorial de Galicia, autoridades, ilustrísimas señoras y señores académicos, señoras y señores. Tengo honra de abrir esta sesión extraordinaria, pública y solemne de la Real Academia Galega de Bellas Artes para dar posesión al académico electo don Felipe Peña Pereda, que cobre a vacante la medalla número 21, fortalecimiento del Excelentísimo señor don Antonio Tenreiro Rochón. Tenga palabra o académico de número secretario de la Real Academia Galega de Bellas Artes, ilustrísimo señor don Felipe Senén López Gómez, para dar lectura aos trámites proposta e elección do señor don Felipe Peña Pereda como académico de número electo da sección de arquitectura. O 20 de setembro do 2021, os numerarios da Real Academia Galega de Bellas Artes, don José Manuel Casabella López, don Celestino García Braña, don José Ramón Serús de Blom, don Ramón Izquierdo Perrín, coa adhesión de don Xurxo Lobato, ante o anuncio de provisión dunha vacante de académico de número da sección de arquitectura, publicada no Diario Oficial de Galicia 175, con data de setembro de 2021, en virtude do artigo 6 dos estatutos desta academia, presenta unha solicitude propoñendo o doutor arquitecto don Felipe Peña Pereda, profesor de dibuixo arquitectónico e urbanismo, caracterizado no aspecto teórico e práctico polo humanismo e, conseguintemente, pola sostenibilidade de espazos onde se desenvolve o ser humano, que caracterizan épocas e sensibilidades, entre outros moitos méritos que se consideran relevantes e que se exporán no devalar deste acto. Esta candidatura é presentada e defendida na sesión ordinaria celebrada o día 27 de novembro do 2021 e previa a votación regulamentaria, o plenario acordou nomear a don Felipe Peña Pereda académico de número electo da sección de arquitectura, cubrindo así a vacante por falecemento de don Antonio Tenreiro Rochón, que corresponde a medalla número 21. Con data 21 de decembro do 2021, o señor Peña Pereda acusa recibo aceptando o nomeamento, expresando o seu agradecemento. Con posterioridade ao académico electo, propón a esta academia a data do 17 de decembro do 2022 no Salón de Actos do Museo de Bellas Artes para dar lectura a seu discurso de ingreso, titulada A mirada errante. Por consiguiente,
A Xunta de Goberno da Academia acorda celebrar no citado día e lugar sesión extraordinaria pública para actos de recepción no que, en nome da cooperación, o académico numerario da sección da arquitectura, don Xosé Manuel Casabella López, será o encargado de dar contestación ao discurso de ingreso. Pregamos o académico don Roberto Bereino e a académica doña Mónica López Alonso que procedan a acompañar ata o estrado deste salón de actos ao académico electo. Cedo a palabra a don Felipe Peña Pereda para que proceda a lectura do seu discurso de ingreso titulado A mirada errante. Bos días, excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, señoras e señores académicos, autoridades, amigos e amigas. A mirada errante, notas para seguir mirando. Os proxectos, os debuxos e os textos resultan dunha acción fulminante que relaciona a mente dun individuo co que sae da man. Ata na Grecia clásica se consideraba que toda esa expresión procedía da man mesma. Agora coñecemos a enorme complexidade do cerebro e a maravillosa mecánica que hai nos movementos da man. Con estas notas buscamos entender como se organiza esa parte escura que hai detrás da rapidez, eficacia e coherencia coas que se produce a expresión artística coa man como vehículo prioritario de expresión. Non hai dúbida de que se produce unha concentración de coñecementos imaxes e recordos que ao ir acompañados sempre dunha vontade de actuar sobre a realidade condúcenos a supoñer que estamos na presenza dunha mirada. Es como un estimulante iluminación, algo que aparece claro en nosa mente, ilústranos e además alégranos, fainos entender máis cousas e impúlsanos a compartilas. Unha iluminación será un momento privilexiado, excepcional e intenso da mirada. As arquitecturas e os debuxos en general son a nosa primeira referencia, pero hai tamén uns extraordinarios desenvolvementos escritos que, sen preocuparse de definir o concepto, poñen de manifesto moitas veces mellor que de ninguna outra maneira a presenza dunha mirada. É dicir, unha atención e unha intención que suponen unha prioridade sobre algún aspecto da realidade. Calqueira expresión humana podemos dicir que pode ser unha revelación sobre as calidades do que nos rodea e iso mostraríanos a presencia dunha mirada. Esperamos tamén que este escrito sexa convincente para explicar como algo interior e íntimo como é unha mirada se converte nunha forma exterior, escrita, debuxada, sonora e que finalmente é compartida. É un acto individual e personal que comeza por dirixir os ollos e ver, pero pódese facer, unha mirada pode existir tamén ca mente, cos ollos pechados se a mente está experta. A mirada, o acto máis solitario de todo, estas son unhas palabras de Maurice Blanchot, que debemos recordarlo como un dos filósofos que nos ofreceu unha auténtica mirada, unha auténtica reflexión sobre a mirada.
Esta maneira preocúpanos, de todas maneiras, preocúpanos os momentos iniciais da creación, cando non hai nada. A eses momentos, cando as ideas se manifestan de maneira rápida, áxil e urxente, con debuxos e palabras. Son o comenzo da conformación de unha obra, un lugar propicio para que se manifieste a brisa inspiradora de unha mirada. Esta maneira de traballar converteuse nunha tarefa de tecer e destacer materiais e situación que non deixaban nunca de fluir dende os escenarios e os ambientes próximos. A mirada é un concepto amplio e xustivo que permite incluir moitos acontecementos que nos rodean e afeccións nas que participamos. Non hai dúbida de que na mirada se integran, sen que sea posible separarlos, un componente espacial, material, físico, escenográfico e outro temporal, un transcurrir que incluirá a historia e a memoria. Non podemos separar mirada de experiencia, pero non son a mesma cosa. A expresión dunha mirada pode ser tamén un relato. É unha forma de expresión habitual en literatura e música, pero tamén posible na arquitectura e o debuxo. A complexidade que poden alcanzar as miradas parece que precisen a veces do desenvolvemento do relato. Josep Montañola ten nos textos magníficos siguiendo as ideas de Paul Ricoeur en su web Hermenéutica e Arquitectura sobre a idea de relato e arquitectura. Hai anos, ao comezo do siglo XXI, terminé un documento sobre o debuxo que incluía temas como a man, o proxecto, o método e a arquitectura e, sobre todo, a súa ensinanza. E outras cousas que tiñan como referencia e pretexto a arquitectura de Álvaro Siza e o seu uso do debuxo. Algunas destas inquietudes siguen expresándose nestes parágrafos. No extremo oposto, o papel garabateado en que se apoia a man, hai unha fértil nebulosa chea de imaxes, sentimentos, recordos, ruidos, coñecimentos, anacos de memoria. Hai unha palabra que parece apropiada e que di moitas cosas e será útil para denominar e organizar de bandita nebulosa. Habería en cada individuo unha mirada sobre o mundo, que é distinta e que é variable en contidos e intensidade e tamén en extensión temporal, que se precisa, se deforma e se nomea, sinalando aquelo sobre que se proxecta esa mirada. Así queda adxetivada. A mirada sae do seu limbo cando alguén se expresa ou se manifesta. Será a mirada de alguén sobre algo. Con estes leves cimentos vamos a desplazarnos polos espazos da cultura intentando saber. E aquí hai unha frase extraordinaria de Marguerite Duras. Para saber, solo hai unha maneira de saber, que é escribindo. Escribir é unha obstinación, nos di Marguerite Duras. Non se pode escribir sen a forza do corpo. Hai que ser máis forte que un mesmo para abordar a escritura. Neste escrito xurde sempre a presencia iniciática e estimulante das prácticas personais miñas do debuxante e arquitecto, que é a miña actividade habitual. Non só, seguindo un texto de Rosa Montero sobre a escritura e os escritores, nos di: escribir é un viaxe ou outro. O escritor empeza a escribir cando ten o libro na cabeza, aunque sexa de maneira imprecisa e vagamente. Hai tamén, ao mesmo tempo, unha paixón que se está despertando sobre o que se escribe e unha grande cantidade de datos que van iluminando o camiño e que se van organizando. En este proceso, o escritor só sabe de que escribe cando comeza a escribir. Hai unha galaxia luminosa e sugestiva onde todo se move e pugna por sair. Eso sería unha mirada, esa galaxia. O resultado dunha escritura, interésanos especialmente como chega unha mirada a ser unha escritura ou un debuxo. As miradas pugnan por sair, esa é unha das súas condicións fundamentais. A mirada clara, sagaz, que o individuo construe con empeño e satisfacción, tende a ter forma e os efectos desa forma, cando está na realidade, contribúen a seguir argumentando e consolidando esa mirada. Unha parte da sustancia das miradas procede do subconsciente. O fundamental é que despois, nos di Rosa Montero, todo ello debe pasar a páxina, debe tener forma. A páxina, o debuxo, o papel. Neste texto de Rosa Montero escribe: escribo para deixarme atravesar pola emoción, por esa emoción
por esa historia que está dentro de ti e que se conta o teu inconsciente. Borrarte, é indispensable borrarse para que saia a historia. Cando a historia empeza a dar voltas na túa cabeza, non ten a túa aportación consciente. Funciona como unha galaxia coas súas cores, as súas luces, a súa música fermosísima, o seu ritmo é autónomo. Só para pasar a páxina necesitamos a aportación de la consciencia. Sigue Rosa Montero, cando o eu é algo que bate dentro de ti, a constitución do ser é unha tarefa dificultosa. Por iso, porque os demais son unha tentación, e polo que a min non me gusta escribir novelas autobiográficas. É maravilloso sentirte dentro de individuos diferentes a ti. A ficción é un viaxe a outro. É dicir, é buscar fora dese dedicado lugar que é un mesmo. Anda perplexo non que non pensa, sino que non me. Isto é de María Zambrano, que é unha aportación maravillosa, María Zambrano. Falamos aquí das miradas que nos parecen máis suxestivas, das que a súa mellor manifestación son as imaxes, pero non sempre é así. Outras veces a mellor expresión son as palabras e os textos. Hai momentos no que os debuxos van en paralelo aos discursos e así, en algún caso, temos as dúas expresións xuntas. Hai un ano publicouse un libro, un texto de Miriam Golubov, no que eu facía uns debuxos en paralelo, 9 textos e 9 debuxos, e que intenta facer eso, facer dos discursos sobre o mesmo tema, dos discursos en paralelo e diferentes, non que uno ilumine, que un ilustre a outro. Seguimos con definicións. Non hai definicións da palabra mirada, casi todos os autores tratan de evitalas e matizan finalmente os seus argumentos para darle a ambigüedade e sutileza necesarias a esta idea. Hai moito escrito para eludir unha definición precisa que lle sustraería tamén a esta palabra parte das súas posibilidades e a retiraría do variado e rico uso cotián na linguaxe corrente. Úsase con frecuencia alrededor de moitas ideas, como pode ser ver, percibir, imaginar, lembrar, entender e de incontables maneiras da linguaxe corrente. Interésanos, unha das definicións que máis nos interesan, que veremos, a idea de que as miradas sexan ricas e inclusivas, teñan un obxectivo preciso sobre o mundo real, a capacidade de construir unha realidade, ou polo menos que formen coa vontade de intervir nunha realidade modificándola e mellorándola. Atopamos unha definición que nos dá Sánchez Casas, arquitecto e urbanista, autor de ensaios sobre a percepción e a cidade real, ainda máis un urbanista en activo, un urbanista que dibuxa, e nos di: a mirada fronte á ollada é a capacidade cultural de pasar da presentación á inclusión, capacidade de construir unha realidade que inclúa as conquistas culturais pasadas e presentes. Sinala tamén o interese de que esa percepción rompa a homoxeneidade do inconsciente, manexando elementos identificadores da imaxe urbá que se empregarán por un lado para aproximar o vivido e o cotián e por outro para preparar conceptos e incluso elementos formais que aporten no diseño da cidade. Fala tamén Sánchez Casas de dotar de profundidade e permanencia temporal a nosa capacidade de aprensión do real e a posibilidade de almacenala como discurso desligada da particularidade individual. É un xesto perceptivo que debe quedar aprisionado nun relato, para ser recoñecido como un acto coherente e adxetivable para falar das cousas. Ademais, nun comentario que relaciona a mirada e a intuición, nos di, citando a Ignacio Castro Rey no seu libro Ética del Desorden: a intuición é a iluminación repentina pola que un animal ou un ser humano logra captar algo novo escondido no seu entorno material. A intuición non é a irrupción do real no coñecemento, senón xusto o contrario, a irrupción repentina do coñecemento no real, o salto cualitativo que permite definir a estructura que crea a realidade. Finalmente, hai un argumento engadido que busca para este texto: as miradas acumuladas e expresadas crean realidade.
John Berger, en un sugestivo capítulo de su libro sobre el dibujo titulado Un secreto profesional, nos dice: todos os artistas descobren que debuxar, cando se trata de unha actividade compulsiva, é un proceso recíproco. Debuxar non só é medir e dispoñer no papel, senón tamén recibir. Cando a intensidade de mirar a cada un certo grado, un dase conta de que unha enerxía igualmente intensa avanza cara a él na apariencia do que sexa que él está escudriñando. O encontro destas dúas enerxías, nos di Berger, o seu diálogo non ten forma de preguntas e respostas. Trátase máis ben dun diálogo feroz e inarticulado. Compre ter fe para mantelo. É semellante a escavar un túnel na escuridade, escavar baixo o aparente. Con estas palabras achegámonos a un dos temas deste escrito, a mirada enfrontada á execución da obra inspirada por ela, ou dito de outra maneira, ao acto de expresión enfrontado coa mirada abstracta, afastada e incluso poboada moitas veces con brumas procedentes do inconsciente. Tamén nos recorda que a mirada e a súa expresión teñen momentos nos que se estimulan e provocan mutuamente. Este parágrafo venos tamén o camiño a introducirse en reparos a ese personaxe que nos parece continuamente no noso razonamento, cheo de posibilidades para falar deste tipo de expresión e as súas consecuencias. É o debuxante urxido, o debuxante impaciente, o debuxante compulsivo, é o nome que vamos a utilizar. Resumo o párrafo de Berger. Compre ter fe para manter ese diálogo. É un diálogo feroz e inarticulado. É un encontro de dúas enerxías e o debuxante comprende igualmente que algo igualmente intenso avanza cara a él dende o que está debuxando. É o vello tema do pintor é su modelo, do debuxante e o paisaxe. O debuxante compulsivo non se detén, debuxa co que lle chega a man dende a súa cabeza. Non debe pensar porque se retrasa a acción que é sempre urxente. E é unha acción que consiste en facer avanzar unha pequena forma que por algún motivo se iniciou. É un debuxo necesariamente imperfecto. As perspectivas forzadas e os obxetos deformados, e ás veces só esbozados. As liñas case sen rematar, o papel sempre escaso. Se non alcanza o propósito inicial, corrixirase, recortando, raspando, fotocopiando, sen perder a tensión da ausencia. Os perfis serán incompletos para non acudir ás figuras facilmente repetibles de que se dispón rutineiramente nas nosas mentes. Si non se alcanza a claridade exixida para a circunstancia, o debuxo iniciado pode ser destruído sin ningún remordemento. Ou pode gardarse para retocarlo máis adiante e así obter outros xestos inesperados, aportados por ese breve paso do tempo, que en algún caso poden axudar a redimir o proceso completo. A destrucción é saudable e inherente á condición destes traballos. Se comeza de novo con facilidade. Esa posibilidade de destrucción do debuxante é claramente desinhibidora, é fundamental. A figura do debuxante compulsivo é moito máis ampla e frecuente do que parece a primeira vista, e podemos recordar moitas maneiras de debuxar que practica moita xente. As notas de viaxe, os apuntes de traballo profesional, non só des arquitectos ou diseñadores, sino de moitos outros profesionais, os xogos dos nenos con un lápiz sobre un papel, ou as storyboard coas que indispensables para articular los flujos de los relatos con que se elaboran as películas e os cómics. En las imágenes que veremos aparecen algún fragmentos de storyboard de Miguel Anxo Prado na Casa dos Pampín e de Moebius. Terminamos unha frase de Berger: a creación dunha imaxe comeza por interrogar as apariencias e por facer marcas. Interrogar as apariencias, nos di Berger, non a realidade, e facer marcas, non dibujar ou representar, facer marcas, nada máis.
Case todos os artistas, seguimos con outro capítulo de John Berger, case todos os artistas poden dibuixar cando descubren algo, pero dibuixar coa fin de descubrir, ese é un proceso divino, é atopar o efecto e a causa, e iso se fai ca liña. A liña é o gran invento que non existe na natureza, pero que expón e demostra o tangible con maior definición que a propia vista frente ao obxecto en cuestión. Debuxar e coñecer cas mans. É necesario, a necesidade de debuxar de memoria obriga non só ás veces a tomar apuntes do que vemos para retelo e guardalo, senón tamén a facer máis intensa e apropiadora a nosa maneira de ver. Introdúcese o tempo, nuns segundos debe quedar adquirida unha forma que intuimos que necesitamos ou que necesitaremos pronto. Donde hai forma hai alma, donde hai alma hai unha mirada. Donde hai forma hai alma hai unha frase de Bernardo Soares, noso amigo Fernando Pessoa, que eu cambio e digo donde hai forma hai unha mirada, ou podríamos decir donde hai un alma se genera unha mirada e acaba existindo unha forma. E se invertemos a lectura que estamos a facer, cando atopamos un debuxo ou un texto elocuentes, buscamos a mirada que o produciu, o individuo que hai oculto tras esa forma. A rapidez e a inmediatez de debuxar para coñecer ou para expresarnos, dirixindo as nosas ideas da mente, o papel levanos a falar de un pensar cas mans, como decían os griegos clásicos, todos, e Berger nos dice, todos os grandes debuxos se fan de memoria. Seguindo con Siza, nos dice, a idea de unha arquitectura fala do momento de comenzo de un proceso de proxecto. A idea está no lugar máis que na cabeza de cada un, pero iso é para quen saiba ver. Ver é unha das calidades que un arquitecto debe posuir nun modo absoluto. O dibuixo ensínanos a ver. Nietzsche, no caso dos ídolos, propón unha ensinanza da mirada. Aprender a mirar significa acostumar o ollo a mirar con calma e paciencia, a deixar que as cousas se acerquen ao ollo, é dicir, educar o ollo para unha profunda e contemplativa atención, para unha mirada longa e pausada. Iluminaciones. Dos autores titulan con esta palabra sus obras, Arthur Rimbaud e Walter Benjamin. Os dous eran poetas e filósofos ao mesmo tempo, algo que o século XX tardou en entender. Dúas obras moi diferentes e moi representativas da época en que surdiron. A iluminación será un momento privilexiado, excepcional e intenso da mirada. Podía ser, sen dúbida, outra das denominacións da palabra mirada. A iluminación, casi un sinónimo, algo entusiasta e bíblico. Walter Benjamin, nas iluminaciones, fala de crítica literaria, Proust, Kafka, Baudelaire, Brecht, etc. Este escritor é uno dos que máis reflexionaron sobre a mirada e a aura, dos cuestións complementarias, a mirada e a aura, e nos deixa esta afirmación: percibir a aura do obxecto que miramos significa concederlle a capacidade de devolvernos a mirada. Rimbaud, pola conta, preséntanos unha mirada desmesurada do poeta rural, do poeta total do século XIX, que fai unha descripción do mundo reconstruíndolo a partir do diluvio. É un relato grandioso e luminoso propio de finais do século XIX. O mundo pode ser ordenado con palabras. Aquí seguimos unha argumentación, brevemente unha argumentación de Vila Matas, que di, máis ou menos na súa última novela, Montevideo, o mundo a veces parece que xa non é narrable, perdeuse a esperanza, pero o que comeza a relatar recupera a ordenar o mundo con palabras. De novo, todo pode modificarse dende o instante que se ordena con palabras. O debuxo, e aínda máis a nosa figura de debuxante compulsivo, iníciase con unha iluminación remota que adquire realidade coas imperfeccións do momento e da man apresurada. Do resultado, o debuxante é o primeiro sorprendido. Rara vez o debuxo é tal como el o imaginara.
engadimos aquí unha definición de intelectual que nos presta George Steiner. Un intelectual é alguén que lee co lápis na man. Deter o tempo. Posuir unha mirada sobre algo é tamén unha maneira de neutralizar o tempo. Aquí en este párrafo está la sombra de Borges e de Octavio Paz. Posuir unha mirada sobre algo é tamén unha maneira de neutralizar o tempo. Un conxunto de visións, coñecementos, experiencias e recordos convócanse para dar lugar a unha mirada e se presentan así instantáneamente como unha iluminación fora do tempo. Algo vivido onde concorren os coñecementos e a menudo e a memoria do individuo como se expresa a mirada é inseparable da mirada mesma. Octavio Paz, en Os signos en rotación, di: entre a natureza e a paixón, ambas inhumanas, hai a nosa conciencia. A nosa miseria consiste en ser tempo, e o tempo acábase. Esta carencia é riqueza, por ser tempo finito, somos memoria, entendemento e vontade. O home recorda, coñece e obra, penetra no pasado, no presente e no futuro. Entre as súas mans, o tempo é unha sustancia maleable. Ao convertelo en materia prima dos seus actos, pensamentos e obras, o home víngase do tempo. Repetimos, seguiremos mirando, deusando, repetimos a frase donde hai forma e alma, necesitamos a forma. Seguiremos deusando, seguiremos escribindo, necesitamos a forma. Debuxaremos de moitas outras maneiras, pero nunca abandonaremos a liña que dota as nosas expresións dunha gran precisión. Miradas exemplares. Vou falar de 5 miradas deslumbrantes, expresadas de maneira moi diferente, supoñen aspectos dispares e complementarios da realidade. De diversas maneiras preséntanse ante nós formas de expresión distintas tras as que descubrimos grandes miradas. Asómbranos a capacidade das miradas para acceder á expresión adecuada que nos chame a atención, que nos atraiga. Neste caso son 5 miradas excepcionais na miña experiencia dos últimos meses e dos últimos anos. A primeira é Caosmos. É unha sesión académica dirixida por Antón Patiño. O martes 29 de marzo de 2022 anúnciase no Salón de Actos da Real Academia Galega unha conferencia co título Caosmos, que é o nome tamén da exposición recente do CEGAC. É difícil imaginar e describir esta sesión intensa na que se percorre a historia da plástica galega desde 1975. Patiño transita por todos os acontecementos da época. Prácticamente ha participado en todos. A súa extraordinaria capacidade expresiva e versatilidade le permite despregar textos históricos, críticos, teóricos, relatos, debuxos, pinturas, anécdotas, personaxes que se entretecen presentando unha peza escénica que é como un auto sacramental laico por la variedade de temas e persoaxes presentes e que aparecen no relato. Vai seguindo as máis importantes acontecementos políticos de Galicia, a transición, a autonomía, as movidas, fala e como fondo hai unha pantalla con imaxes e luces que manexa detrás de un portátil Xurxo Lobato, que tamén fai comentarios. A sala en penumbra ve pasar todo tipo de luces, debuxos e fragmentos de imaxes enfiados polo fluido discurso que avanza e retrocede por todo o período. Caosmos es aparentemente el final de un relato, pero como imos vendo, está totalmente aberto. Cando se baixa a cortina, ou ao contrario, cando se ascenden as luces, descubrimos que na metade dos protagonistas desta historia, desde 1975, están en la sala, en la oscuridade da sala. Non voy a decir os nomes porque es un grupo, olvidaría algúns. A arquitectura formou parte desa historia directa ou indirectamente. Os arquitectos dende a Atlántica 80 están no relato de Patiño. O primer capítulo empeza con Atlántica 80, o segundo é Esquizoide, o tempo. Co tempo, o cómic Esquizoide convertese en unha das pezas máis significativas
da obra deste pintor. É unha proposta de relato, ábrenos outro espacio da mente do pintor. É o catálogo, é a análise, é unha vontade de relatar, de poñer en signos e palabras unha mirada. Cartografiar é outra das paixóns de Patiño, situar no espazo as formas improbables ou imposibles que aínda buscan significado. Lembranos que, ademais, acércanos ao fundacional, a algo indispensable, facer imaxes coa materia. A mirada configúrase mirando, pero a súa sustancia endurécese e se consolida expresándoa, debuxándoa, escribindo, aínda que sexa na propia magmática liquidez, en palabras de Patiño. A segunda mirada é un texto de Marguerite Duras, A muerte del joven aviador inglés, a morte do xove aviador inglés. Ás veces é só unha escritura que nos deslumbra, un capítulo con un tema breve, que nos ofrece unha inmensa mirada, un acontecimiento histórico que nos vai facer falar de escritura, no caso da escritura, no caso de Duras. Marguerite Duras viaxa a unha vila próxima a la que ela frecuenta na Bretaña francesa. Falaronlle dunha capela encantadora. Ali descubre unha tumba no cemiterio xunto a pequena iglesia con unha inscripción, V.J. Clive, nada máis. A primeira vez, nos dice Duras, a primeira vez ve a iglesia, pero non vin nada do que vou contar agora. Hai a su lado un céspede verde e unha lousa de granito gris claro pulido. Non vin inmediatamente esta pedra. A vin cando coñecín a historia. A vin cando chegou a emoción. Coa emoción, os vecinos, os habitantes da vila, apenas atopan palabras para falar, pero non deixan de falar durante moitos anos despois. Marguerite Duras o escoita nos anos 50 e o libro se escribe no 93. As palabras, o xove aviador chegou, o xove aviador que chegou do ceo. Quen era, por que viu, quedou atrapado dentro do fuselaxe esnaquizado no alto das árbores da plaza de Vauville, e ali morre. Os veciños descolgan o corpo despois de velalo durante un día e unha noite. V.J. Clive. Son os datos de identificación. Pagan entre todos unha lápida con ese nome. E iso é todo. Non hai nada máis que un corpo e un nome. Pero Marguerite Duras non cesa de intentar por aqueles días de entender o mundo usando as palabras, relatando ese mundo e os seus acontecimentos. Cree, o millor sabe, que só terá sentido ese mundo si se lle dan as palabras. E a este silencio ao que darán sentido as palabras. O avión, un Gloster Meteor que aparecerá por aí, o encontrei en internet, é un avión asombroso. O avión é un Gloster Meteor, é o primeiro reactor que voa sobre as trincheiras dos nazis en retirada. Derriban os disparos dos últimos soldados alemáns, tan novos como Clive. O libro publicase no 93, os feitos son del 45. Clive ten 20 anos, é estudiante de un instituto no norte de Londres. É un libro sobre a escritura, ademais titúlase Escribir, e tamén é un libro sobre a soidade e sobre non escribir e sobre o que non pode dicirse. É precisamente o libro de Marguerite Duras o que tenta ese imposible, con magníficas palabras que se leen e relen como se fora un poema e que só aprendido de memoria e a marxe de nosa vontade e apoiándose na nosa intuición poida facernos chegar a emoción que volve insistentemente cada vez que soe a historia do xove aviador inglés. A mirada de Duras sobre este acontecemento, que só coñecemos a través de súa escritura, céganos e apoderase de nós. Mirada 3. Estampas do mundo elegante. A Galicia da transición. Seguimos aquí o relato de Xesús Chichi Campos. O primeiro que di de él, o que teño aquí anotado, a primeira é unha gran ironía, dice de si mesmo: eu sempre quixen ser cronista de sociedade.
É difícil atopar un autor de textos e debuxos que máis explicitamente nos explique como se expresa unha mirada, como esa expresión perturba e modifica a súa vez esa mirada e marca a vida do suxeito. Pero tamén nos leva a entender a mirada que hai detrás de un debuxo ou de unha escritura, e unha actitude oscilante que se realimenta constantemente de un a outro extremo. Hai dúas publicacións que nos dan noticia da vida de Chichi Campos. Una es Estampas do Mundo Elegante, de 1992, reeditada do 2022, e a outra é unha magnífica exposición que fixo o Museo do Pobo Galego no 93, co título Unha visión aguda e vertixinosa de Galicia. Xesús Campos é iso, unha intensa e continua mirada sobre a sociedade galega. Nos seus anos de máis actividade é paseante, debuxante, comentarista político, autor de cómics, promotor de fanzines, morre pronto, e a intensidade con que fai todo a súa vida acércao a unha vida de alto riesgo. En apenas 15 anos atopamos un panorama de Galicia en debuxos e textos que se expanden pola cidade. Notas, apuntes, palabras ditas ou escritas que quedan en publicacións sobre as mesas dos bares ou nos petos dos cómplices dos seus paseos interminables polas noites de Galicia. A súa figura personal, que el debuxa con agudeza e facilidade en toda a súa produción, está por todos os lados, é o mundo elegante. Era autonomía, rutilante dos años 70 e 80, propiciada pola Constitución do 78 e a Resolución do 77, unha grande esperanza na que Chichi Campos participa activamente. Mirada cuarta. Argía, Eta y Sala. Son unos versos de Joseba Sarrio Naindía cantados, sempre os escoite, cantados por Miquel Laboa. Poden escoitarlo inmediatamente, agora non, despois, se lo poñen no seu teléfono. Argía, Eta y Sala, de Miquel Laboa. É un breve e simétrico poema que nos fala das luces e as paisaxes de Euskadi, para explicar o conflicto que xeneran as separacións, as oposicións, os contrastes, todo dito cos sonidos limpos da lingua de Euskadi. Os poetas euskalduns dos anos finais do franquismo destilan unha épica inocente chea de alegorías e unha visión do país melancólica e bela. Falamos destos versos. Estos versos nos chegan a través de Miquel Laboa, que é, sen dúbida, toda a obra deste autor é unha inmensa e irrepetível mirada sobre Euskadi. Música popular escoitada e cantada nunha lengua difícil de comprender para nós, pero con sonoridades e vocalizacións próximas e facilmente memorizables. A música popular en euskara dos 70 recupera a lingua propia e tamén os temas e os mitos primitivos dos vascos. Ser vasco, o galego, o bretón, nos di chillida e pertencer á luz escura. Os versos son estos. Non é necesario entender as palabras, é simplemente o sonido do euskera. A miña lectura de euskera non é a millor, pero é a que temos agora. Egasti errariak pausatu dira leioan. Argia eta izala bereitzen diren lekuan. Argia eta izala leioan pausatu dira egasti errariak. Dice, é a traducción do poeta do Mil de Sarrio Naindía: pásaros errantes pousáronse na fiestra, na fronteira entre a luz e a sombra. Como pásaros errantes, a luz e a sombra se ha posado, pousáronse na fiestra. O movimento dos pásaros e o movimento da luz é equivalente, é parecida para o poeta. Argía e Izala, entre a luz e a sombra, dinnos que na mesma maneira que os pásaros errantes, a luz e a sombra se han pusado na fiesta. No sitio onde todo se separa, dentro e fora, luz e sombra, os propios e os outros, a casa e o exterior, o lonxe, o cerca, o ben e o mal, e quizás tamén o onte e o hoxe. Un poema simétrico que describe unha simetría e enuncia unha separación. Mirada 5.
pazo máis luminoso. Na filla de Albert Camus, Catherine Camus, nos din na introdución da correspondencia entre eles publicada en 2017. Todo o mundo, esta mirada no mundo cambia en 2017 ca correspondencia cruzada entre María Casares e Albert Camus. Albert Camus e María Casares, di Catherine Camus, grazas a eles dous. As súas cartas fan que a terra sexa máis vasta, o espacio máis luminoso, o aire máis lixero, simplemente porque existiron eles. A tarde do 6 de xunio de 1948, María Casares e Albert Camus se encuentran por casualidad en el Boulevard Saint-Germain de París y no volverán a separarse nunca. Pero a magnitude deste acontecemento, ese encontro casual no París dos existencialistas, no París da posguerra, descubrímola a finais da segunda década do século XXI, cando se publican as cartas cruzadas entre eles. Albert xa é recoñecido como un gran escritor, premio Nobel en 1957, e María mostrase non só como unha grande actriz que xa era aceptada en Francia, América Latina, e en parte en España, menos conocida en España, senón que é unha muller vital, culta e lúcida que se entregou ao teatro e á vida con paixón. Ela dirá coa súa voz ronca e o seu acento galego que aún le quedaba as palabras que ele escribe para o teatro. Con elas aparece unha grande mirada que conmove a sociedade francesa daqueles días e que aínda nos conmove. Unha mirada que se elabora na complicidade na que viven aquelas dúas almas xemelgas e errantes, o teatro e o pretexto, o escenario vital común. María nace e se forma na biblioteca do seu pai, na rúa Panadeiras, e xoga nas rúas coas súas amigas, nas rúas do Papagayo, que é onde viven as súas amigas. Destos días fai 100 anos do nacemento de María. Bueno, vamos a pasar rapidamente algunas obras miñas que justifiquen un pouco a miña presencia na sección de arquitectura da Academia. A primeira é a cidade das Rías. É unha zona, son todo debuxos meus feitos despois, son en certo modo críticos, caricaturescos, irónicos, moitas cosas, ninguno intenta ser fiel. É o noso primeiro traballo, en el participa tamén Juan Luis Dalda e moitos outros, e organizar unha idea de Albalá para toda a comarca Ciudade de las Rías. Estos son dibuxos feitos para a reedición que fai Arguindei agora no 2018. O seguinte é a Casa da Cultura e o Museo do Humor de Fene. É a Casa da Cultura de Fene, pero que a partir do 2000 se converte en Museo do Humor, un magnífico museo cheo de debuxos, organizado por Xaquín Marín, por o gran debuxante Xaquín Marín, galego Xaquín Marín. O seguinte debería a Casa das Ciencias da Coruña. É unha bella estrutura de pedra, ferro e cemento en ruínas, construída das mans de moitos arquitectos, entre eles Rei Pedreira e González Cebrián. Sae a concurso nos 80, coa primeira corporación democrática como centro das artes, e o noso equipo o gaña. O noso equipo era EUSA, o meu grupo de arquitectos, pero en esta propuesta están tamén Mon Vasco, Xaime Cabanas, Xavier Seoane, Suso Montero, Evaristo Núñez. Este proxecto posteriormente se transforma en Casa das Ciencias da man cos contidos que dota Moncho Núñez. Mon Vasco, hai unha exposición de esculturas de Mon Vasco saindo desta sala a dereita, aí mesmo, la acabo de ver. A Casa da Cultura de Perillo, a seguinte. É un pequeno equipamento público na parroquia de Perillo, en Oleiros, que trata de impoñer orde a unha plaza. O de menos é o equipamento, é a orde da plaza que o equipamento pode e debe, se é capaz, ordenar.
está a sombra en Perillo, arriba, está a sombra de un pazo privado con unha gran torre que é visible de todo o entorno, marca todo o entorno. A seguinte é a exposición do Plan Xeral de Santiago de Compostela. O Plan Xeral é o plan xeral e o plan especial. É un plan moi premiado que fai a Oficina de Planeamento e o Axuntamento nos propón utilizar San Domingos de Bonaval como lugar de exposición e lugar onde a población de Santiago vaya a facer as alegacións e vea el plan e faga as alegacións. O seguinte é isto é Bonaval, ainda a seguinte é a rehabilitación do cargadeiro mineral da Insua en Viveiro. É unha estrutura industrial de 1890 para a carga de mineral de ferro na Silva Rosa aos barcos atracados na Insua. Esta foto ten que ser de antes dos anos 50 porque todavía vemos a bella estrutura de ferro na que desaparece logo e que nosotros sustituímos en menor tamaño por unas estructuras de madera. Se recupera como parque, paseo marítimo, parque temático como mirador por encargo do alcalde de Viveiro da Delegación de Costas de Lugo. Esto es la estructura final de madera que ponemos nosotros. O vicerrectorado da Universidade en Lugo. Se rehabilita o antigo Pazo de Montenegro como vicerrectoría da Universidade en Lugo. Se escava e se musealiza un templo de Mitra que aparece con as excavacións previas, aparece un templo de Mitra, se escava, entón sustituímos o noso proxecto, cambiamos por unha estructura flotando que deixe libre todo o espazo, os 600 a 800 metros do xacemento para poder, que agora está musealizado e ha sido musealizado. Sobre ese xacemento está o rectorado da universidade. O seguinte, a 8, é a rehabilitación da casa da familia Casares Quiroga na Coruña. Se rehabilita a casa onde viviu Casares Quiroga, ese é o encargo que nos fai o Axuntamento da Coruña, pero co tempo vamos descubrindo todos os coruñeses vamos descubrindo que hai unha figura ao lado de Santiago Casares extraordinaria, que é María Casares. Justamente agora que fai 100 anos do seu nacemento, é o momento tamén de visitarla e de facer moitos recordos. Ha habido moitos actos. Os 15 últimos anos da vida de Albert Camus, María Casares é a súa compañeira, a súa cómplice, inspiradora e todo. A mirada 9 é o campo da leña da Coruña. Na Praza de España ten un diseño do século XIX e en 2011 se fai un concurso que engañamos, entón traballamos sobre a plaza sustituindo os pavimentos, incorporando algunhas das rúas de coches, facéndolas peatonais, cuidando e conservando os 6 olmos que quedan da plantación do 19, unha plantación do mediados do 19, pero que Ciórraga recupera e incorpora ao seu diseño. Agradecementos, ya solo quedan os agradecementos. Sería interminable facer unha lista das persoas que colaborei e que me aportaron coñecementos e me axudaron na miña formación, na miña vida profesional. En primer lugar, é a Escola de Arquitectura de Madrid na que estudiei e algúns dos seus profesores, como Moneo, Carvajal, La Rodera, Ferrán, Cano Laso, e Mario Gavilla, que fora da escola en uns seminarios que había en a Escola Crítica de Ciencias Sociais, nos animou e nos convenció e nos ensinou a analizar a cidade na que vivíamos. Tengo que recordar tamén aquí a Andrés Fernández Albal, que tivo a boa idea de ordenar un territorio de Galicia, a cidade de Rías,
para que un territorio urbano é unha verdadeira pieza urbanística rica, e para traballar neste proxecto chamounos a nós Xoán Luís Dalda e eu somos os que quedamos logo en Galicia. A Escola de Arquitectura da Coruña, na que realicei toda a miña vida académica, fundamentalmente co Rafael Baltar e o seu grupo en Proxectos 3, co que comenzamos no ano 95 o Proxecto Xacobus. Coa Escola de Clermont-Ferrand, coa que colaboramos sempre dende 1995 a través do mencionado proxecto, e o profesor, é importante mencionarle aquí, o profesor Claude Gallard e o seu coordinador actual, Yvon Cotier. Así, tengo que agradecer tamén as escolas de Ereván, en Armenia, de Regensburg, en Alemania, de Lieja, en Bélgica, incorporadas tamén a este programa máis tarde. A dirección actual da escola e ao seu departamento de proxectos, que son, donde, para min, o lugar onde traballei sempre, pezas fundamentales da ensinanza da arquitectura. O grupo de investigación da UDC, PARC, Paisaxe, Arquitectura e Cidade, do que formo parte e que colabora comigo en moitas cosas. O meu agradecemento tamén ao Colexio de Arquitectos de Galicia, no que permanecín do ano 99 ao 2000 como membro da Xunta de Goberno e presidente da Comisión de Cultura. A todos os meus compañeros e coautores de moitos proxectos comigo desde os anos 70, isto sería interminable, colaboradores do estudio, estudiantes, arquitectos, sociólogos, etc. A Academia de Belas Artes, a súa sección de arquitectura, por propoñerme para esta distinción, Soraluce, Casabella, García Braña e Izquierdo Perrín, e aos demais académicos por aceptarme. E tengo que recordar tamén o arquitecto gran pintor que me precedeu nesta cadeira, na Academia, Antonio Tenreiro Brochón, e lembrar, aproveitando de pasada, lembrar a saga dos Tenreiros. O pai, Tenreiro Rodríguez, arquitecto e académico tamén, autor do Banco Pastor e moitas outras cosas, e a Xaime Domínguez Tenreiro, neto deste último excelente pintor, que está na historia de Caosmos presente, Atlántica, Uso Externo, etc., e que parte del relato que nos ha hecho Caosmos, de Antón Patiño, e morto recentemente. Outro recordo especial para Alfonso Abelenda. Alfonso Abelenda é un gran debuxante, compulsivo, diría eu, máis, co que compartín desde moi cedo os meus comezos na Escola de Arquitectura de Madrid, nas súas grandes aulas e nos campos de rugby da cidade universitaria. Por moi pouco tempo, desgrazadamente, non puiden compartir con él un asento nesta academia. A Ana Goi, académica recente, que tristemente non pode estar hoxe con nós e a recordamos tamén. Teño que agradecer tamén ao profesor Casabella a paciencia na lectura destas liñas e a súa contestación. A miña familia, que podemos resumirla en os meus pais, Águeda Pérez Gutiérrez e Felipe Peñaváscones, que xa non están, e aos meus netos, Hugo Jimena, Yone Usue, que si leerán estas palabras, que están xa un pouco cansados de escoitar tantas palabras. Moitas gracias pola súa atención, nada máis. Muchas gracias. En representación de la corporación
Tiene la palabra el ilustrísimo señor don José Manuel Casadella López, académico de número de la sección de arquitectura, para dar contestación al discurso del nuevo académico. Moi bons días. Para dar a benvida a un novo académico é norma habitual desta institución que se faga mención á súa currícula personal, profesional e académica, destacando aquelas actividades máis relacionadas ou vinculadas cos labores da nosa institución. Felipe Peña Pereda nace en Madrid no seo dunha familia que procede da zona das Merindades. Estou emocionado, perdón. Das Merindades do norte de Burgos, Villarcayo, Torme, Medina de Pomar, etc. Estudia arquitectura en Madrid, estudia no CEU de Nancy en 1969, na Sorbona, en Vincennes, en París, e traballa como estudiante co arquitecto e académico de honra da nosa academia, Rafael Moneo, co sociólogo Mario Gaviria e co arquitecto e urbanista Fernando Terán. Funda no ano 73, xunto con arquitectos, enxeneiros, urbanistas e sociólogos, a Sociedade Eusía, grupo que realiza o Plan Comarcal Cidade das Rías, desenvolvendo as ideas do que tamén foi académico de honra da nosa institución, Andrés Fernández Albalat. No ano 76 entra primeiro como profesor de dibuixo e logo de proxectos arquitectónicos na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, onde continúa como profesor honorario do proxecto fin de carreira e dos cursos de posgrado. Participa desde o ano 95 no programa Jacobus, o máis destacado proxecto internacional da Escola de Arquitectura da Coruña, no que participan alumnos dos países participantes en emprazamentos variables por varias ciudades de Europa, en colaboración coas escolas de arquitectura de Clermont-Ferrand de Francia, de Regensburg de Alemania, de Ereván de Armenia e de Lieja en Bélgica. Foi presidente da Comisión de Cultura do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e director do Departamento de Proxectos Arquitectónicos e Urbanismo da Escola de Arquitectura. É doutor honoris causa pola Universidade de Ereván, Armenia. E na súa actividade profesional realiza proxectos de arquitectura con diversas institucións e promotores privados de Galicia e de España. Nunha recente viaxe a Barcelona recordaba con Xosé Montañola, actual presidente da Academia de Belas Artes de San Jorge, como coñecín a Felipe Peña, cando el, xunto cun grupo de alumnos da Escola de Arquitectura de Madrid, viñeran a Barcelona para coñecer a obra de Ricardo Bofill, nos anos 70. Alí eu colaboraba como estudiante no estudio de Bofill e el quixo que eu os acompañara. Ese primeiro contacto con Felipe dos anos 70 repetirase anos despois cando os dous viñemos a residir a Coruña, e onde tuvemos a ocasión de colaborar asiduamente en moitas iniciativas e moitos eventos culturales e incluso políticos. A miña laudatio é resposta ao magnífico, entrañable discurso que acabamos de escoitar sobre o mundo da escrita e o mundo da gráfica. Eu voume centrar máis ben na parte gráfica. A expresión que dá título ao discurso, a mirada, acción de mirar ou dirixir a vista cara a algo, utiliza o noso académico como percepción, como forma de coñecemento ou como perspicacia para obter algo, que aplica o seu estudio sobre o dibuixo e a representación gráfica. Para Carlos Sánchez Casas, un dos autores referenciados no discurso, no texto do discurso, di: a mirada ten a capacidade de construir unha realidade que inclúa as conquistas culturais pasadas e presentes.
Interésame esta idea de que as miradas teñen como obxectivo a capacidade de construir unha realidade, ou polo menos a vontade de intervir nesa realidade, modificándoa e mellorándoa. Como linguaxe universal, o dibuixo é un sistema de comunicación estructurado que permite intercambiar información entre dous ou máis participantes, co fin de transmitir ou recibir información ou opinións distintas a través do que, sen mediar palabras, é posible transmitir ideas de modo gráfico que resulten comprensibles para todos. Unha definición tanto académica como corresponde. Hai dibuixos que se denominan símbolos. Son recoñecibles para os membros dunha cultura determinada, e outros que pertenecen á señaléctica, actividade que se encarga de comunicar formas de comportamento por medio da linguaxe gráfica. Dicía Umberto Eco que o dibuixo é un tipo de signo visual, unha forma de expresión intencionada que se pode utilizar para transmitir información. Pero para comprender a importancia e trascendencia do dibuixo recurrimos ao aforismo do poeta Paul Valéry, para quen as tres grandes creacións humanas son o dibuixo, a poesía e as matemáticas. Dibuixar e pintar non significa o mesmo. Aínda que o dibuixo sexa un subconxunto das manifestacións artísticas coñecidas como pintura, e que os procesos de pintar e dibuixar podan confundirse debido a que as ferramentas podan ser as mismas, pero para pintar utilízase a mancha como recurso comunicativo, mentras que para o dibuixo utilízase a liña. Digamos que o dibuixo é a arte de representar gráficamente obxectos sobre unha superficie plana como medio para expresar a forma dun obxecto mediante liñas ou trazos. Aceptando que a linguaxe codifica a relación entre pensamento e realidade, pode dicirse que o dibuixo a man, especialmente en arquitectura, vincula directamente a mente do diseñador co papel en branco, servindo para comprender a configuración espacial e para dar forma ás ideas. Para comprender e para dar forma, para crear. Por outro lado, o dibuixo en xeral encárgase de comunicar dunha maneira simple e universal, suplindo en determinados momentos os posibles erros da oralidade ou a escritura, xa que non para todos teñen igual significado palabras idénticas, aínda que teñan dentro dunha mesma área disciplinar. Perdonade que teño que facer un pequeno descanso. Para centrarnos agora no proceso de creación, permítanme botar man desta cita da famosa pedagoga italiana María Montessori. Di: coas mans concibe o ser humano a súa contorna. Elas son as ferramentas executoras da intelixencia. As mans son creativas. Poden producir cousas. Os órganos sensoriais e a capacidade de coordinación desenvólvense a través das actividades manuais. Que bonita e interesante cita. Hoxe en día sabemos
que os recursos que o cerebro emprega para procesar os estímulos sensoriais que percibe a través das mans son sensiblemente superiores aos de outras partes do corpo, podéndose dicir que experimentar o mundo a través das mans é entrar pola porta grande do noso cerebro. Debuxar é un acto no que interveñen con igual protagonismo a man, o ollo e a mente, fusionándose nunha interacción na que ningunha delas é máis importante que a outra, xa que non chegamos a distinguir se a man ve, o ollo pinta e a mente toca, porque funcionan conxuntamente como un sistema indivisible. Ao respecto, dicía Heidegger, todo movimento da man en cada unha das súas accións conduce ao pensamento, porque toda a acción da man está enraizada no propio pensamento. Dito de outro modo, para concretar unha acción pensada anteriormente, necesitamos as nosas mans e ao mesmo tempo, sabendo que as accións das mans incentivan o pensamento. No seu estudio sobre a man que pensa, o arquitecto finlandés Juhani Pallasmaa analiza a esencia da man e o seu papel crucial na evolución das destrezas, da intelixencia e das capacidades conceptuais do home. E chega a dicir que a man non é só un executor fiel e pasivo das intencións do cerebro, senón que ten intencionalidade e habilidades propias, facendo fincapé nos procesos relativamente autónomos e inconscientes na elaboración da escritura, a artesanía ou a produción de arte e arquitectura, algo que podemos apreciar claramente nos dibuixos que nos presentou o académico. Pallasmaa desenvolve o concepto da percepción multisensorial e explica que a man representa a persoa e constitúe un elemento esencial na historia da inteligencia humana. En la que pueda parecer extraño, non utilizamos as mans gracias á inteligencia, senón ao revés. Desenvolvemos a inteligencia gracias á utilización das mans, hasta tal punto que mesmo se chega a vincular o desenvolvemento da linguaxe á evolución da man e do cerebro, chegando a afirmarse que esta inteligencia do corpo humano desencadea o coñecemento existencial co que se relaciona a percepción multisensorial da. A nosa cultura distingue entre ciencia e arte. A ciencia representa un mundo racional e objetivo, mentras que a arte representa o subjetivo e emocional. A arte modula as nosas experiencias existenciales, pero tamén, e isto é o que resulta máis importante, xera outros modos de pensamento. A man e o corpo producen ideas claramente diferentes das da cabeza. Chegouse a comprobar que a evolución decisiva do cerebro humano comezou fai uns 3 millóns de anos co uso das mans e das ferramentas, e que, segundo teorías recentes, o cerebro humano moderno completouse fai 100.000 anos ou quizás incluso algo antes.
no que se refiere a man que dibuxa, resulta especialmente errónea a creencia de que actividades como o dibuxo e a pintura son solamente visuais, porque non se acepta que na man existe inteligencia creadora, independente da do cerebro, podendo dicirse que a man fala ao cerebro como seguramente este fala a man. O filósofo francés Henri Fauchelevent, 1871-1943, nun breve pero intenso texto Elogio da man, facendo referencia ao traballo manual do artista, di: o espírito fai a man e a man fai o espírito, recalcando o que vemos de que vimos de el educador do hombre, a man multiplica no espazo e no tempo. Remarca o filósofo francés, dicindo que as relacións entre o espírito e a man non son tan simples como a dun xefe ao que se lle obedece o servir de voz. A man é acción, colle, crea e ás veces diríase que pensa. A arte faise coas mans que son un instrumento da creación, pero primeiro de nada é un órgano do coñecemento, Non é posible separar a man nin do corpo, nin do espírito. Moito do humano que hai en nós é feito polas nosas mans, e non dos nosos ollos. Gracias a elas experimentamos volumes e densidades, superficies e pesos. Gracias a elas surgiron a matemática e a linguaxe verbal. Tamén por elas hai obras de arte, xa que os artistas foron escribendo persoas manuais. E para rematar, seleccionei este párrafo que resume boa parte das intencións do novo académico que vou avanzar. Estas notas, dixo o noso académico, revelaron-nos e despejaron algunhas dúbidas. Falamos das miradas que nos parecen máis sugestivas sen pensar na maneira como estaban expresadas. Recoñemos aquelas que nos fascinaron neste tempo de traballo e de escritura. Buscábamos abertamente argumentar que o dibuixo é a mellor expresión dunha mirada. Deixámonos levar pola beleza e luminosidade das miradas e logo comprobamos que moitas veces a súa mellor expresión son as palabras e os textos. Hai momentos que os dibuixos van en paralelo aos discursos e temos as dúas expresións, pero outras veces vímonos incapaces de atopar unhas imaxes cunha forza expresiva que supere as imaxes. Nunca mellor dito. Benvido á Academia Galega de las Artes. Esta Real Academia Galega de las Artes recibe al ilustrísimo señor don Felipe Pérez Carrera como académico del número de la sección de arquitectura. Regamos a un nuevo académico que llegue a tribuna para la imposición de la medalla corporativa recibido el diploma de la Unión.
María Tereda, Madrid, 1944, y doctor académico por la Escuela Técnica Superior de Arquitectura de la Universidad de Madrid. Licenciado en 1969, acaba el título de doctor arquitecto con sobresaliente cum laude en el año 2005. Profesor de la Escuela Técnica Superior de Arquitectura de la Universidad de La Coruña, recibe reconocimientos tan importantes como o primeiro premio nos concursos de ideas para a realización do plan parcial do polígono 8 do Plan Xeral de Almería, tamén para a ordenación del ferial de Albacete a Plaza do Hospital nas Pontes ou para a remodelación do entorno do cruceiro da Santísima Trinidade de Bayona, así como o primeiro premio do COAC para edificios de nova planta pola Casa das Ciencias da Coruña e demais méritos que concurren no seu currículo e xa amosados polo compañeiro Xosé Manuel Casadella, que contestou da entrada nesa academia. Felipe Peña vive con paixón a súa profesión de arquitecto, así tamén vive o seu oficio de profesor de proxectos arquitectónicos na Escola Superior de Arquitectura de Coruña, onde sempre disposto a participar a lado que o demandan, como o proba a súa constante colaboración coas escolas de arquitectura de Clermont Ferrand e Lieja e o feito de ser nomeado doutor honoris causa na Escola de Arquitectura de Erán en Armenia. Lembramos así mesmo a participación no programa Compostela 2000 que percorreu diferentes cidades latinoamericanas desde Buenos Aires a México. Felipe Peña é un magnífico debuxante, expresándose a través de trazos limpos e directos cunha grande imaginación e sentido do espazo, tal e como podemos ver e escoitar desfrutando no seu discurso de entrada nesta institución. É, polo tanto, un profundo estudoso do pensamento e do debuxo, ferramentas que, como escoitamos no seu día a Álvaro Sisa, e el mesmo fai referencia a iso, son unha arma fundamental para as formulacións a desenvolver. Coa lectura do seu discurso podémonos decatar das súas preocupacións fundamentais, nas que fala da mirada, da idea, do proxecto e da mesma filosofía da arquitectura a través dunha ordenada e rica formulación. O seu recoñecemento á esencia mesma da idea, a súa posta en escena dende unha postura inicial reflexiva e íntima, é todo un valor en si mesmo. É un estudo para afondar na súa mirada e na súa vida onde o elemento humano vai prevalecer sempre sen deixar de calón a técnica como ferramenta esencial para pôr a súa idea no contexto proposto. Aprendemos escoitando e estamos seguros que o seu magisterio porá en valor esta institución que hoxe o acolle. Felipe, desde hoxe formas parte do noso plenario onde no apartado de académicos de honra atoparás nomes tan relevantes na arquitectura como Álvaro Siza, Manuel Gallego Correcto, Rafael Moneo, Andrés Fernández Albalá ou César Portela. Así, tanto a sección de arquitectura da que pasas a formar parte como o resto da corporación acóllenche cos brazos abertos ca seguridade de que a túa achega e traballo engrandecerán a Real Academia Galega de Belas Artes. No meu nome e da institución que represento, damosche a máis agarimosa benvida. Queremos, para rematar, agradecer a sempre cariñosa e estimable acollida por parte do Museo de Belas Artes da Coruña, e en especial a súa directora, a nosa ben querida Ángeles Penas, que ademais forma parte da nosa corporación como académica correspondente. E xa, como remate, decir que o novo académico Felipe Peña agasarános con un viño no hall da nosa academia. Moitas gracias a todos vostedes por a súa asistencia.